tardes, señoras. A policía cargando contra a xente que dende as 4:30 da tarde berraba e asubiaba os membros da Xunta, os políticos deste país, e berraba as seguintes frases: a Castelao non se traiciona e Galicia ceibe poder popular. Batendo, programa radiofónico do Galiza Libre. Para escutar devagar. Reflexión para a zón. O teu espazo en Radio Galiza Libre. Escúitanos e revoluciónate. Benvindas ao Batendo, un programa radiofónico pensado e realizado polo Galiza Libre. Estreámonos neste novo formato, mas continuamos coa mesma intención de sempre: ser un ponto de información desde a Galiza que luita para a Galiza que luita. Información libre e sen mordazas, desde abaixo e para as de abaixo. Comezamos a emisión deste primeiro Batendo facéndonos unha pregunta fundamental: como se conformou? Que proceso foi o que levou ao nacimento da clase obreira tal e como hoxe se coñece, a nivel planetario e tamén na Galiza? Responde a un proceso estático que acontece dentro das fronteiras de cada nazón ou é algo dinámico? Iremos máis alá tamén. Axudarémonos como fonte fundamental da leitura do libro A hidra de moitas cabezas, que nos ofrece a súa resposta particular á pregunta e, aliás, convídanos a preguntarnos por outras cuestións moi interesantes. Dionisio Pereira, historiador e escritor, axudarános a adaptar a temática ao caso galego, ademais de falarnos de aspectos metodolóxicos do que facer como historiador. Acompáñasnos no camiño? Comezamos. Agora tomo sol, pero hasta agora traballei 50 anos sin sosego. Comín o pan suando día a día, suando día a día nun laboral arreo. Gastei o tempo co xornal do sábado, paso a primavera e o inverno, dinlle o patrón a flor do meu esforzo e a miña mocedade. Nada teño, o patrón está rico, a miña conta. O que non podemos negar é que estamos perante un libro vermello, no sentido máis perturbador da palabra, que é o que se refere ao facto de que serve para alimentar reflexións subversivas sobre o presente. Todo me debe, eu non lle debo, eu non lle debo, nin siquiera este sol que agora tomo, mentras o tomo espero. Son as palabras que Josep Fontana, grande historiador recentemente falecido, lle dedica ao libro que nos ocupa. The Many-Headed Hydra é o seu título orixinal, publicado no ano 2000.
A tradución que manexamos no Batendo é a de Mercedes García Garmilla para o español, La hidra de la revolución. A versión en portugués é máis fidel ao título orixinal, A hidra de moitas cabezas. Os autores do libro son catedráticos ambos en universidades dos Estados Unidos e pertencen ao grupo Midnight Notes, que ten un blog activo en internet. Linebaugh realizou importantes traballos sobre a pena de morte e Rediker ten escrito sobre o mundo marítimo angloamericano. Podemos somar a esta breve presentación do libro que colleitou o premio da International Labour History logo da súa publicación. Quais son os aspectos fundamentais do libro? Na verdade é que resulta unha leitura moi bonita e evocadora. É un libro ben escrito e documentado, inspirador e aproveitável. Como non vamos poder centrarnos en todo, asinalaremos varios fíos dos que tirar. Os autores dialogan no libro con varios historiadores, entre eles con Thompson, un outro historiador marxista inglés. Thompson ten realizado no seu libro Formación da clase obreira en Inglaterra algo así como un tratado sobre a cuestión do nascimento da clase operaria inglesa. Linebaugh, polos vistos, non está de acordo con a visión de Thompson e neste libro ven a darlle a resposta. Na súa versión, a de Linebaugh, a formación da clase operaria inglesa vai máis aló das súas fronteiras nacionais e ten como suxeito un variado leque de individuos. Mulleres, piratas, camponeses, esmolantes, revolucionarios, escravos. Céntranse no Atlántico como espazo e nos seus movimentos de poboazón a consecuencia da mobilidade de mão de obra desde Inglaterra ás colonias. As ensinanzas, os ecos da revolución, os métodos de represión van e veñen. O capital utiliza esta canle para expandirse, mas tamén a resistencia para oporse aos planos macabros do novo sistema en nascimento. É o que se dá en chamar efeito boomerang. Aquí temos, pois, a primeira das ideas fortes. O proceso de cristalización da clase traballadora onde e como se dá. Foi en Inglaterra? Foi un proceso dinámico? Foi un proceso estático? Que actores o protagonizan? Foi o traballador branco de fábrica ou é un proceso máis complexo? Estas preguntas darían de certo para outro podcast. Axudándonos agora de Dionisio Pereira, vamos desenfocar momentaneamente deste libro da Hidra e focar na Galiza. Batendo, programa radiofónico do Galiza Libre. Nens esteu morenos i va diumenge heu crescut un pam i l'Ignasi jo li escoltava mil aventures de països llunyans i estaven bé i eren discretes
En libros como A hidra de moitas cabezas que estamos comentando, reconstrúese o pasado a partir de fontes e historias de vida de distintos tempos e latitudes, fora de un particular espazo nacional. É posíbel explicar a formación da clase obreira galega a partir desta visón multinacional e de grande alcanzo cronolóxico? Bueno, boa tarde. Antes que nada, teño que dicir que debido á miña delongada residencia no Magreb non puiden ter acceso ao libro, que tan só coñezo por varias recensións. Por tanto, apenas tive en ocasión de reflexionar verbos das súas teses. Porén, Galiza estaría nunha posición acaída para abordar dun xeito transnacional diversos aspectos do seu devalar, entre eles o da formación da súa clase operaria. Porque Galiza, xeográficamente illada por terra do resto da península, a non ser pola permeabilidade da fronteira con Portugal, ven sendo pola contra unha estratégica encrucillada marítima en absoluto periférica, por onde se intercambiaron ao longo do tempo ideas e persoas, persecucións e solidaridades. Como apuntou o antropólogo sueco de Beluso, Staffan Morling, Galiza non é fin da terra, é centro do mar. En referencia á clase operaria, debido ao seu illamento social nun país rural, fundamentalmente composto por un complexo tecido de pequenos propietarios, arrendatarios e foreiros, desde moi cedo estableceu estrategias para evitar a súa marxinación. Entre elas, o internacionalismo, desenvolvendo unha intensa dialéctica transnacional con outros proletariados tal que o portugués, en menor medida co francés, e por riba de todo, co de numerosos países de alem-mar, caso de Cuba, Argentina, Uruguai, Estados Unidos, Puerto Rico, México, Panamá, Chile ou Brasil, actuando os emigrantes, moitos deles nabregos expropiados das súas terras comunais, como gonzo. Se nos referimos agora á metodoloxía que o libro propón, que é reconstruir casos concretos para enxergar en cuestións estruturais da época, teño para min que é complexa e de materialización delongada, que precisa dunha selección acaída da fonte documental da que se pretende partir, e, sobre todo, implica desenvolver diálogos coa antropoloxía e a socioloxía. Modestamente, enfilei un chisco ese rumbo no meu libro José Pasín, Memoria do proletariado militante de Compostela, tentando desvelar o bulir dos momentos sociais da cidade a cabalo de entre séculos, partindo das memorias inconclusas deste recoñecido ebanista compostelán. Como é o proceso de nascimento da clase obreira galega? En que cronoloxía se produce respeito ao noso contorno xeográfico? É certo o tópico historiográfico que a caracteriza como pequena, serodia e atomizada? Bon, me temo que un dos culpables dese tópico son eu. Mas, afortunadamente, novos enfoques poden contribuir a que reflexionemos sobre posibles interpretacións en exceso esquemáticas. Penso que, efectivamente, o que sería a clase operaria de carácter fabril, en transición da manufactura ao maquinismo, carácter fabril e retribuída xornal, era moi minoritaria na Galiza, cando menos ata o tempo da Primeira Guerra Mundial. Daquela, o traballador ou traballadora estaba empregado ou empregada en industrias de enclave, como a fábrica de tabacos e de cerillas na Coruña, no arsenal de Ferrol, en carburos de Ceo, Arcade, etc. Estaba tamén empregado en tallos ou pequenas fábricas de regular tamaño, do metal ou da construción, dependentes da expansión urbana. E tamén na industria pesqueira, nos barcos de tracción mecánica desde fins do século XIX, e tamén nas auxiliares desta industria pesqueira, así como na salga, na industria da salga, na industria da conserva, e en especial o abundante proletariado feminino, cuxa presenza era moito máis relevante que noutras zonas do Estado, a excepción de Cataluña. Fora diso, a inmensa maioría do personal asalariado desenvolvía as tarefas en pequenas industrias familiares inseridas máis ou menos no mundo rural e vilego, contando, asemade, cunha componente artesán moi relevante. As súas primeiras manifestacións conflictivas acontecen xa no devalo do antigo réxime, caso da folga dos cargadores do sal de Vigo,
no ano 1797, o paro das tabaqueiras herculinas para protestar por a falta de materia prima, no ano 1831, dos conflitos dos zapateiros e cordoeiros coruñeses, nos anos 1855 e 1856, respectivamente, e da routada ludista das mesmas tabaqueiras no ano 1857. Malia que sabemos pouco dos inicios da organización operaria na Galiza vinculada ao cooperativismo interclasista de base múltiple, impulsada por activistas republicano-federais ou simpatizantes das ideas de Proudhon na década dos 60 do século XIX, semella que estas iniciativas chegan ao noso país con algún retraso verbo de Cataluña, onde se asistían alrededor de 1840. Porén, a independencia da clase operaria das diversas formulacións do republicanismo dase na Galiza de xeito temperán coa implantación da primeira internacional na Coruña dende 1870 e despois estendida esta implantación aos poucos a outras localidades galegas. Retornando á caracterización da clase traballadora galega, entendo que o feito da maioría ter contornos clasistas pouco definidos debido ao influxo artesán e o persistente vínculo coa terra de moitos dos seus componentes e ser pouco homosénea, por causa dos trazos singulares de importantes segmentos como o proletariado feminino e os mariñeiros pescadores da flota artesanal, estas circunstancias non impediron que a minoritaria e organizada componente fabril levara a cabo ate o período da Guerra Civil estrategias diversificadas para procurar avinzas con outras capas oprimidas non asalariadas. Caso do universo galego. De feito, foron os militantes operarios socialistas, anarquistas, republicanos os impulsores primixenios do agrarismo organizado partindo do entorno das cidades. Tamén se procuraron avinzas cos pescadores artesanais, patróns e mariñeiros, retribuídos coas partillas, e tamén con outros nichos sociais urbanos, entre eles, de xeito significativo, as amas de casa e as domésticas, nichos sociais susceptibles de confrontar co réxime da restauración por a carestía da vivenda, por a carestía das subsistencias ou por aplicación de impostos abusivos, caso dos chamados consumos. Todo isto, se acaso, foi un importante paliativo respecto da súa posible atomización e illamento. Atomización e illamento que se poderían derivar dunha composición social do país pouco caída para o desenvolvemento dun societarismo operario de clase. Que papel xoga o artesán dos pequenos obradoiros na formación da clase obreira? Quais serían os núcleos urbanos e vilegos máis significativos para o desenvolvimento na sindicación e na reivindicación? Bon, naqueles pequenos obradoiros onde predominaba un modo de produción con tonalidades precapitalistas, tiveron lugares loitas primixenias que forxaron, xa se sabe, a función fai o órgano, que forxaron, como digo, as primeiras sociedades de resistencia de oficio. Nalgúnas cidades como Santiago, onde até a Grande Guerra a ausencia fabril era notoria, o tecido artesán foi sempre mayoritario e deu lugar a un movimento operario no que a cohesión case que gremial das profesións e un certo orgullo de vos artesáns favorecían a homoxeneidade unitaria das sociedades de oficio e un alto grao de afiliación. De feito, nos anos 20 do século pasado, un de cada dos asalariados composteláns estaba integrado naquelas sociedades de resistencia que mantiveron até a Segunda República métodos de loita de clases de orixe artesán, caso dos talleres colectivos implementados polos asociados de diversos oficios, os carpinteiros, barbeiros, zapateiros, implementados, como digo, no intre dun conflito laboral delongado. Moitas destas organizacións pseudogremiais evolucionaron cara a sociedades de resistencia de carácter plenamente proletario xa no derradeiro terzo do século XIX, acompañando o proceso de urbanización e a produción en serie de bens mobiliarios de consumo. O exemplo máis notorio témolo na coruñesa Sociedade de Carpinteiros da Emancipación, herdeira dos carpinteiros artesáns integrantes da sección de oficio afiliada á Primeira Internacional no ano 1871, e é reformulada esta sección da Internacional no devalo do século XIX xa como sociedade de resistencia, sendo considerada a nai do resto do obrerismo libertario da cidade. No transcurso destas mudanzas, abundaron na Galiza líderes societarios de orixe artesán, sobre todo nos oficios da madeira,
caso do Bandito Pasín, republicano federal, dos ebanistas de ideario socialista José Mareque e José Fariña, dos libertarios do mesmo oficio José Villaverde e Marcial Villamor, así como do pintor de imaxes cenetista Manuel Fandiño e do canteiro socialista Nicolás Pardo, todos eles composteláns. Na Coruña, o carpintero internacionalista Antonio Vidal, o sastre José Sanjurjo e o zapateiro Benito Couceiro, anarquistas todos eles. En Vigo, o tapiceiro José Lamarca, compañeiro de Ricardo Mella na súa etapa internacionalista, e, por último, na localidade de Vilagarcía de Arousa, o tamén libertario Manuel Lourido, que era zapateiro. En calquera caso, esta fasquía artesán da clase traballadora galaica mantívose mesmo na etapa republicana, cando o sector da madeira, moi importante daquela, abranguía só 6.000 traballadores por conta allea, debruzados nos serradoiros espallados polo país adiante, por máis de 14.000 ebanistas e carpinteiros empregados en pequenos obradoiros de carácter familiar. En que medida a ubicación da Galiza como centro do Atlántico axudou a recepción e difusón cara ao exterior das ideas obreristas, quer socialistas, quer anarquistas? Mais concretamente, que papel desempeñaron os emigrantes retornados na conscienciación proletaria? Ben, a cousa é complexa, mas ao fío da pregunta e tamén ao fío da proposta historiográfica de Linnebaugh e Rediker, vou contar un conto fragmentario. Sabíades que na adega do Titanic, daquel transatlántico que fundiu no ano 1912, entre moitos milleiros de paquetes postais había un feixe deles con folletos anarquistas editados entre os anos 1911 e 1912 por a coruñesa Biblioteca Internacional, impulsada polo grupo Ácrata Cultura Libertaria? Probablemente ían dirixidos ao fogueiros ferrolán Juan Martínez de la Graña, que asinaba Xan da Graña, e era un dos alicerces da organización na costa leste dos Estados Unidos dos traballadores do mar de diversas nacionalidades, moitos deles orixinarios da beira-mar galega, e que naquel tempo implementaron a Unión de Fogoneros Industriales del Mundo. Esta unión foi un dos colectivos que en 1913 financiou a Escuela Integral de carácter racionalista sita no barrio coruñés de Os Castros. Aqueles transatlánticos, tal que o holandés Helria, no que fixo prácticas o poeta anarco-independentista Manuel Antonio, tripulados por fogueiros e persoal de servizo de múltiples nacionalidades nas que destacaba a galaica, naqueles transatlánticos, digo, nas idas a América, amoreaban na cuberta da terceira clase un universo emigrante multinacional onde non faltaban os labregos galegos desposuídos das terras comunais e que logo serían empregados en Cuba como carboeiros na Serra Maestra ou como cortadores de caña en Nuevitas. Alí compartillaron explotación e miseria cos fillos dos negros africanos que, se acaso, foran transportados outrora polos bergantíns pretados na Coruña ou Vigo por negociantes esclavistas autóctonos como Barrié, Eusebio de Aguarda e Marcial de la Lariz, que, por certo, direivos que teñen rúa na Coruña. Ou estes emigrantes galegos que viaxaban a milleiros a América, quen sabe se tamén fraternizaron coa carne de canón desertora do exército español nas súas guerras contra os mambises e afincada na illa tras a independencia e que aínda conservaba o sotaque galaico. Non o sabemos, mas sería unha investigación realmente engaiolante. Nos retornos transatlánticos dende Bos Aires, Montevideo, Veracruz, New York ou La Habana, que enchía as cubertas daqueles grandes vapores era a migración fracasada e a de Anduriña, de ida e volta, a carón dos activistas como Ramón Suárez Picallo ou Antón Alonso Ríos, que os lobbies galaicos de Argentina enviaron na etapa republicana para influir nas capas urbanas e darlle pulo ao agrarismo. Mais por riba de todo, quen ateigaba a cuberta da terceira clase era a militancia operaria multinacional, anarquista, socialista ou comunista, expulsada co precedente da Lei de Residencia Argentina do ano 1902 das Repúblicas Americanas por indesexable. Como paradoxo, moi perto dos seus precarios alosamentos, nas adegas dos navíos da carreira de América,
tamén retornaban outros paquetes postais con exemplares de La Protesta, o do periódico La Protesta bonaerense, ou do periódico neoyorquino Cultura Proletaria. Antes do embarque forzado, esta manda rebelde era fichada e maltratada por os fardados de Alenmar e logo abandonadas en medios nos portos de Coruña, Vigo e Vilagarcía, onde senllos comités pro presos internacionais atendían as súas necesidades máis urxentes. Os que ficaron aquí, logo de desembarcar, fosen galegos ou non, deixaron unha intensa pegada nos movementos agrario e operario do país durante os anos 20 e 30 do século pasado. Os socialistas Severino Chacón e Antonio Filgueira, os comunistas José Rego e Manuel Blanco Pascual, os anarquistas Marcial Lores, Claro Sendón, o burgalés Jesús Arenas, o catalán Jaime Baella, o grego argentino Antonio Funarachis, etc., etc., etc. Sen eles, tamén sen elas, como a aragonesa Sebastiana Vitales, alicerce do grupo Mujeres Libres na Coruña, sen eles, sen elas, os retornados e retornadas de América, determinantes nas situacións rurais e urbanas do primeiro tercio do século XX na Galiza, o devalar dos principais movementos sociais do país non pode ser considerado en toda a súa amplitude. Comprendo que quienes están en posiciones distintas a las mías tengan que utilizar este argumento, pero claro, realmente un vaso es un vaso y un plato es un plato, y esto, créame. Convencido que la inmensa mayoría de jóvenes españoles son del Partido Popular y aún no lo saben. Si es que en el pleno siglo XXI no puede estar de moda ser izquierdas, pues si son unos carcas, están todo el día con la guerra del abuelo, con las fosas de no sé quién, con la memoria histórica. Vimos que el pasado día 6 pasó sin pena ni gloria el 83 aniversario de la declaración de independencia por parte de Compain. Yo creo que la historia no hay que repetirla y esperemos que mañana no se declare nada, porque a lo mejor el que lo declare acaba como el que lo declaró hace 83 años. Dar explicaciones pormenorizadas de qué había ocurrido 20 o 25 años antes en mi personas que conocí o personas con las que tuve algún tipo de encuentro, por supuesto, y tuve que darlas. Me parece evidente que esas fotos son cuando menos difíciles de explicar. Sátrapas, ratas, entrelucidos y lurios, así se los digo y se los sostengo, y no les tengo miedo, cabrones. Batendo, programa radiofónico do Galiza Libre, o teu espazo en Radio Galiza Libre. Escúitanos e revoluciónate. Adam Smith, o primeiro en formular unha teoría completa do capitalismo, e Karl Marx, o seu crítico máis profundo, coincidiron no seu plantexamento da globalización. Ambos comprenderon as súas orixes marítimas e afirmaron que o descobrimento das rutas marítimas cara ás Américas e as Indias Orientais marcou unha nova etapa na historia da humanidade. Aliás, os dous souberon ver as súas consecuencias sociais, o feito de que a expansón da produción de bens colonizou de novo o globo e transformou a actividade laboral. É unha cita da Hidra da Revolución que queríamos tracer á tona para continuar coas explicacións e ideas que o historiador Dionisio Pereira está partillando con nós a respeito do nascimento e formación da clase obreira na Galiza. Difusón de ideas e proletariado simbiótico van ser dous dos temas que vai desenvolver a partir de agora. Que relevo tivo a difusión de ideas obreiristas a través da cultura, o ateneísmo e a letra impresa? Até que ponto estivo estendida a figura do proletario conscienciado e autodidacta? Ben, habería que
ter moito tempo para explicar unha cuestión tan amplia, mas podemos dicir que a aparición dos ateneos e círculos de recreo como espazos de sociabilidade no tempo libre prodúcese no Estado español na primeira metade do século XIX, alentados pola burguesía e as capas artesáns. Sen embargo, a apropiación deste espazo por parte do proletariado organizado para desenvolver fora das horas de traballo un xeito de cultura propia da clase obreira acontece na segunda metade da pasada centuria. Na Galiza, estas experiencias chegarán con moito retraso no debalo do século XIX, e aínda que todas as correntes ideolóxicas do obreirismo botaron man deste tipo de sociedades, cábelles aos anarquistas un maior esforzo e dinamismo no seu debir. De feito, a intensa actividade sindical dos ácratas tivo como compañeiras unha non menos teimuda propaganda de ideario xunto con numerosas tentativas de divulgación cultural entendidas como un fin en si mesmas e acometidas, en moitas ocasións, pola propia militancia societaria. Falábamos antes das iniciativas que os anarquistas levaron a cabo para enfrontar un posible illamento social. Na Coruña, a capital do movemento libertario galego, xa se plasmaran de xeito temperá no ano 1889, data de fundación da Escola Laica da Asociación Benéfica Miguel Servet de Librepensadores, fundación que se levou a cabo por parte de sinalados persoeiros republicanos, da masonería e de algún que outro simpatizante anarquista. Con grande acerto dos ácratas coruñeses de presentar o anarquismo como herdeiro das loitas populares e democráticas do século XIX, comeza aquí unha relación entre distintas correntes ideolóxicas que no campo da cultura, da instrución popular libre e alternativa e na defensa cotiá das liberdades cívicas e do laicismo público vaise manter ata a mesma guerra civil, hasta os días do comezo da guerra civil. Como é sabido, na cidade coruñesa este espacio compartillado tivo dous referentes sobranceiros: a Antorcha Galaica del Libre Pensamiento, fundada en 1896, e o Centro de Estudios Sociais Germinal, fundada en 1906. Ambos dous centros, dous colectivos, esfarelados en 1936. Figuras destacadas do anarcosindicalismo coruñés como Marcial Lores, José Sanjurjo, Enrique Taboada, Juan Nó ou Benito Couceiro atenderon quer ao desenvolvemento das sociedades de resistencia anarcosindicalistas, quer ao labor divulgativo das sucesivas bibliotecas creadas por eles ata o tempo da ditadura de Primo de Rivera: Juventud Libertaria, El Despertar del Trabajo, La Internacional, Aurora, etc., etc., nas que se imprentaron un mínimo de 65 folletos de carácter ácrata, o que representa o 90% da produción editorial libertaria na Galiza durante o período. Avanzada xa a Segunda República, nalgúns espazos da excluída periferia urbana herculina, vaise desenvolver unha rica sociabilidade popular vinculada ao devalar dunha dúcia de centros sociais e ateneos organizados polos libertarios. Aqueles acompañarán a teimuda experiencia de socialización da cultura acometida no corazón da cidade por Germinal, apoiados en diversos grupos juvenís moi dinámicos no eido da divulgación cultural e do deporte popular, caso do fútbol, atletismo ou remo, grupos alentados polas Juventudes Libertarias e a Federación Anarquista Ibérica, a FAI. Cando no fatídico verán do ano 36 os falanxistas convertan libros en borralla, os estantes da biblioteca de Germinal contaban con máis de 8.000 títulos que iban dende o famoso catecismo do Padre Astete ata a produción historiográfica sociolóxica de Kropotkin. Era a biblioteca de Germinal, de lonxe, a mellor biblioteca pública da cidade, e por ela pasarán milleiros de cidadáns de toda condición. Naquel tempo republicano era relativamente doado atopar militantes de acción que mesmo debían sair á rúa con gardacostas, pero que tiñan, ao tempo, a casa chea de libros e revistas. Podo darvos fe porque coñecín directamente algún deles, ou as súas familias. O fogueiro Manuel Montes, alicerce da Federación Nacional de Industria Pesquera,
o compostelán Manuel Fandiño, que desempeñou en máis de unha ocasión a Secretaría da Confederación Regional Galaica da CNT, que mesmo tiña a súa bañeira ocupada pola literatura, e o secretario da Federación Local Obrera Coruñesa, no intre do golpe militar de 1936, José Moreno, entre outros moitos. Precisamente me refiro a José Moreno cando falo de esta xente de acción que ás veces, pola súa seguridade, tiña que andar rodeada de gardacostas por aquelo dos esquirois ou dos fascistas. Pero eso non impedía que Moreno tivera a súa casa chea de libros. En resumo, o obreirismo coruñés situouse na vanguarda do activismo cidadá, establecendo as bases dun proxecto inacabado e pendente de maduración no intre da Guerra Civil, un proxecto alternativo de extensión cultural, ao cimentar unha esfera pública libertaria para competir con outros eventos de masas por os espazos de sociabilidade da veciñanza nas barriadas, no traballo e no eido da cultura popular. Todo elo posibilitado, hai que dicilo, quer por a sensible mellora da instrucción básica durante a etapa republicana que diminuiu moito o analfabetismo, quer polo avance da condición proletaria derivado dunha intensísima conflictividade sociolaboral que foi aumentando paulatinamente os xornais e reducindo a xornada de traballo. Existiu e aínda existe, aínda que en menor medida, un proletariado simbiótico. Como condicionou esta formación de clase a loita social na Galiza? Ben, resumindo moito esta cuestión, que tamén daría para moito tempo, o modesto proceso de urbanización acontecido na Galiza dende mediados do século XIX ata os anos 30 do século pasado e o desenvolvemento dos sectores secundario e terciario nas vilas e cidades incentivou a migración labrega aos espazos urbanos, singularmente a Coruña, Vigo e Ferrol. Nese período percíbese a creación de novas capas asalariadas de procedencia rural, sen ningunha tradición proletaria, afincadas nos arrabaldes de vilas e cidades a carón dos antigos habitantes do que agora sería un espazo semiurbano no que era frecuente a dedicación ás tarefas do campo a tempo parcial. Así, amplos espazos daqueles 3 municipios e dos seus colindantes convertéronse en terra de ninguén, onde a veciñanza alternou o cuidado das terras e da facenda co traballo na edificación das novas barriadas. Velaí a conformación dun proletariado simbiótico que, asemade, se ve incrementado tras o desenvolvemento do transporte por estrada que posibilitou un fluxo diario de numerosos traballadores e traballadoras de orixe labrega que residían nas proximidades e continuaban a atender as súas terras. Así, o famoso tren obreiro que unía Coruña con Betanzos era utilizado cada mañá e cada serán por milleiros de persoas ocupadas na capital coruñesa que regresaban na tardiña aos seus domicilios. E o propio acontecía co tranvía interurbano de Sada ou, nos casos de Vigo e Pontevedra, cos tranvías interurbanos de Baiona e Gondomar e de Marín, respectivamente. Tamén a envergadura de determinadas obras públicas acometidas entre os anos 20 e 30, caso do camiño de ferro Zamora-Coruña, deu lugar á aparición dun tipo de carrilano, o sea, dun tipo de traballador da vía, a cabalo entre os labores subalternos na vía e o traballo agrario. Isto, por exemplo, foi moi común en toda a zona das frieiras, das zonas Bisbarra de Laza, Bisbarra de Berín ou da zona de Baños de Molgas, en Ourense, obviamente. A aparición e persistencia prácticamente a todos os nosos días deste proletariado simbiótico, cuxa orixe labrega era aínda moi sentida, tivo unha fonda repercusión nos comportamentos conflictivos da clase operaria galaica durante o primeiro terzo do século XX e, máis concretamente, na construción dun dos trazos máis sinalados da súa identidade, ou sexa, a grande capacidade de resistencia deste proletariado galaico. Con carácter xeral, podes afirmar que o referido vencello de moitos operarios e operarias á terra producía certamente traballadores ou traballadoras con pouca tradición proletaria e cativa combatividade, mas, polo contrario, posibilitaba unha maior capacidade de resistencia cando estoupaban os conflitos urbanos ou no mundo do mar, pois en numerosas vilas da beiramar tamén os mariñeiros posuían pequenas parcelas
de terreo cultivable. Como consecuencia, en tempos especialmente revoltos, como os anos vermellos posteriores á Revolución Rusa ou na Segunda República, a perda de horas de traballo nos conflitos laborais acontecidos na Galiza foi moi importante. Outro aspecto relevante relacionado con esta tipoloxía proletaria foi o seu protagonismo na devandita conformación do garismo primisenio nas bisbarras limítrofes das cidades, nas contornas das cidades. Unha organización alentada, como xa dixen antes, dende a influencia da respectiva organización proletaria. Pois estes militantes obreiros que ao mesmo tempo vivían nesta zona semiurbana atendendo a tempo parcial as súas pequenas propiedades, pois xogaron un papel moi relevante na conformación deste primeiro agrarismo a fins do século XIX. Ao cabo, o proletariado simbiótico galego chegou ata nosos días, favorecido polo traslado da infraestructura fabril dos centros urbanos aos polígonos industriais creados nas proximidades das cidades, de maneira que a población rural residente nesa contorna compartillou, a partir de entón, co proletariado urbano o plantel das empresas, sen deixar de atender as faenas agrarias a tempo parcial. Podo acreditalo, pois durante 7 anos traballei nunha empresa do sector electromagnético radicada a 15 km da Coruña, cuxa plantilla era o 50% de residencia rural e de residencia urbana, e os seus comportamentos á hora da conflictividade laboral de uns e outros se complementaban. Foron as palabras que Dionisio Pereira partillou amabelmente co Batendo. Pereira ten publicado múltiplos libros, coordenado outros e colaborado en outros tantos. Da súa autoría son A CNT na Galiza, Sindicalistas e rebeldes ou Emigrantes, exilados e perseguidos, a comunidade portuguesa na Galiza. Escritos africanos entre Galicia e el Rif, unha mirada desde la periferia é o último libro da súa autoría, que se apresentará en Melilla no mes de abril. Aguardamos que de volta na Galiza sexa presentado aquí tamén. Non hai cultura no estado miseria, só hai paus e policía. Non hai comida no estado miseria, só hai banqueiros e policía. Non hai liberdade no estado miseria, só hai militares e policía. Non hai xustiza no estado miseria, só hai corruptos e policía. Todo vai ben no estado miseria, mira ti que ben, canto prosperan, todo vai ben no estado miseria, menos para ti, a ti que te foda. Miseria, só hai eirexas e policía. Non hai traballo no estado miseria, só hai políticos e policía. Non hai memoria no estado miseria, só hai bandeiras e policía. Non hai quen viva no estado miseria, só hai podredia e policía. Todo vai ben no estado miseria, mira ti que ben, canto prosperan, todo vai ben no estado miseria, menos para ti, a ti que te foda.
Unha vez houbo unha flor. A implantación capitalista desenvólvese fundamentalmente en diferentes lugares físicos: os terrenos comunais, a plantación, o barco e a fábrica. Esta é unha das ideas forzas do noso libro. Os autores analizan este proceso durante quase 2 séculos e o que constatan é que o novo sistema se implanta con grande violencia e co uso de propaganda. Unha propaganda aceda da que son obxecto os individuos que pretende subxugar, nunha relación perversa de odio, persecución e ao mesmo tempo necesidade e dependencia. É a persecución á hidra de moitas cabezas, terror disfrazado de limpeza ou de guerra santa, e foi un terror centrado especialmente nas mulleres. A súa ferocidade máis intensa tivo lugar nos anos 1550-1650, máis ou menos, cando se calcula que se queimaron máis de 4.000 mulleres no que se denominou caza de bruxas. Silvia Federici, no seu libro Calibán e a bruxa, trata moi acertadamente este tema. Moitas flores do redor de xardíns de alleas terras. Tamén podemos centrar o foco na propaganda. A análise da literatura da época, das pezas de teatro, das obriñas de tipo moralista, dá conta da utilización do mito de Hércules por parte da ideoloxía do poder. A tarefa globalizadora, a conquista de terras, a colonización, era descrita como unha empresa hercúlea. E a resistencia, os e as traballadoras que non se deixaban asoballar, eran a hidra policéfala, un monstro que había que exterminar. De facto, Francis Bacon e outros intelectuais contemporáneos estaban a favor da pena de morte contra o que denominaban chusma, e que eran indios occidentais, cananeos, piratas, bandoleiros, asasinos, amazonas e anabaptistas. Hércules encarna o papel de novo home conquistador. Non é unha escolla casual, pois na mitoloxía clásica este herói protagoniza a realización dos 12 traballos, onde se emprega a fondo contra poboacións autóctones gregas, abre zanxas, domestica gado, e todo con unha violencia notable. Algúns dos seus traballos simbolizan o triunfo do poder masculino sobre o feminino. Tal acontece no roubo do cinturón de Hipólita. O máis sorpresivo é que sempre fica a porta aberta á esperanza, ao xiro dos acontecimentos, pois Hércules morreu ao pôr unha camisa impregnada co veleno da hidra. Comprendiu o amo entón o seu crime despiadado, caiu o chan apenado e pola rosa chorou. Os poderes globalizadores teñen un longo alcance e unha paciencia infinita, mas as viaxeiras do planeta non esquecen, están sempre prontas, desde África ao Caribe e a Texite, a resistirse á escravidón e a restaurar as propiedades comuns. Até aquí chegamos co Batendo, o podcast de reflexión e azón do Galiza Libre. Aguardamos que fose do voso agrado. Se queredes achegar ideas, críticas e suxerencias, enviáinos un mail a info@galizalibre.com. Entre todas, sempre mellor. Até a próxima. Batendo, programa radiofónico do Galiza Libre. O teu espazo en Radio Galiza Libre. Escúitanos e revoluciónate.